E se fose hoxe é a pregunta que a Deputación de Pontevedra se fai e ao mesmo tempo se contesta no seu último proxecto fotográfico relacionado coa memoria histórica. Este proxecto coloca a persoas actuais nas situacións de represión vividas polas vítimas do golpe de Estado do 36. En este proxecto contamos con 12 persoas que posaron en diferentes localizacións homenaxeando a quen ocupaba no 36 o mesmo cargo ou realizaba a mesma profesión. Na exposición veremos o alcalde de Pontevedra, Miguel Anxo Fernández Lores, representando o seu antecesor, Manuel García Filgueira, que tralo golpe do 36 estivo 13 anos agochado para escapar da represión. A presidenta da Deputación, Carmela Silva, representa as persoas que morreron como consecuencia das penurias e do cárcere, como Maximiliano Pérez Prego, que fora presidente da Administración Provincial. Tamén aparece na mostra o deputado Luís Bará, que recorda o exilio de Osorio Tafal. O que buscamos coa escolla destas 12 persoas foi representar os distintos tipos de represión, non todos, pero bueno, a maioría dos tipos de represión que se viviron daquela, non? O debuxante Kiko da Silva homenaxea a Castelao e refírese ás penurias económicas que sufriu, mentres que Cano Paz, propietario da libraría Paz, recorda o seu avó Ramiro Paz, o que tras asasinalo lle incautaron os seus bens. A mestra Anxos Rial homenaxea a Ernestina Otero, mestra depurada, mentres que a deputada María Ortega recrea unha das represións contra as mulleres, como era a rapa do pelo. Os alcaldes do Morrazo interpretan os seus antecesores do 36, todos fusilados. A mostra remata coa propia fotógrafa Alba Díaz homenaxeando o vilagarcián Damaso Carrasco, que fotografiou a prisión da illa de San Simón mentres estivo no cárcere. Quisemos dar a coñecer as vítimas do 36 dun xeito máis humano, achegándonos máis á realidade que vivimos a xente do común, non? A mostra inaugurarase o luns 5 de xuño ás 7 da tarde na Praza do Concello de Pontevedra e poderá verse ata o día 22. A Deputación publicará tamén un catálogo cos contidos da mostra e divulgará varias pezas audiovisuais por redes sociais.